Sabías que o animal máis grande do mundo está de turismo nas Illas Cíes? Non é unha lenda, é unha realidade. Nos últimos anos, as baleas comezaron a facer parada no Parque Nacional das Illas Atlánticas. Estas enormes criaturas veñen das frías augas da Antártida, percorrendo miles de kilómetros na súa migración. Pero por que o fan? Desexan atopar augas cálidas para reproducirse, pero no seu roteiro atópanse coas ricas augas da nosa terra. As augas cheas de nutrientes que rodean estas illas convertéronse nun auténtico festín para as baleas. Aquí atopan o krill e os peixes que precisan para continuar a súa longa viaxe. Despois de alimentarse, seguen o seu roteiro cara a augas máis cálidas, onde se reproducen e nacen as súas crías. Unha épica travesía de miles de kilómetros. Imagina estar nas Illas Cíes e ver en vivo e en directo a balea máis grande do planeta nadando xunto a ti. Non é un soño, é un dos segredos mellor gardados de Galicia, e agora ti podes descubrilo. Lembra que as baleas son as xigantes do mar, coidémolas para que sigan visitándonos nas Illas Cíes.